Neste exercicio imos aprender a facer unha esfera con sensación de 3D que lle producirán os brillos que lle imos poñer. Neste exercicio logo imos aprender un par de conceptos novos, como son os degradados e máis o difuminado. Para empezar, imos facer un círculo. Entramos nas súas propiedades de recheo e trazo e para este círculo imos de poñer recheo en branco total. Comprobade que son todo Fs o que aparece aquí. O trazo ímolo poñer da cor que nos queiramos, neste caso vou escoller un azul, e no estilo imoslle facer que sexa un trazo gordo, como a 18, 20 píxeis. A este círculo que temos agora dibuixado imoslle dar difuminado. Vedes como se aumento aquí blur, que quere dicir borroso, difuminar, a medida que yo aumento se nos vai facendo este trazo máis esvaído. Imoslle deixar aproximadamente, pois iso, un 5% de difuminado. Agora imos pasar á segunda parte, que é dibuixar unha elipse dentro deste círculo que temos feito. Esta elipse imos cambiar as características e imos facer ao revés. Imos facer o recheo da mesma cor que o círculo, para o cal empregamos o contagotas. Fixadevos que lle vou poñer a opacidade ao máximo e, sin embargo, o trazo non lle imos pintar. Agora imos encaixar ben esta elipse nese círculo, modificando un pouco as súas dimensións se é preciso. E desplazando como vexamos necesario. Aproximadamente algo así. A esta elipse, para suavizar estes contornos de aquí, tamén lle imos dar un pouco de difuminado, así tamén, pois, como este 5%, e ademais o recheo non vai ser sólido, sino que vai ser un degradado. Imos editar este degradado coa ferramenta esta de aquí, que é degradado, e vedes como movendo estes cuadradiños eu decido donde quero que a cor sexa sólida e donde quero que sexa a cor máis difuminada, máis desaparecida. O cuadrado final que estou agarrando ahora, se o poño máis arriba, o degradado máis rápido, e se o poño máis abaixo, será aquí donde non aparece a cor. Igual que se movo de arriba, vemos como facemos máis grande a parte na que a cor é sólida. Nos imos deixar desta maneira. Seguinte paso que imos facer, alonxámonos un pouco e imos seleccionar o círculo exterior e con control D duplicámolo. Vamos a dicir que non queremos recheo, de xeito que agora vemos o que había debaixo. Vamos a quitar este difuminado e ademais ímolo escalar, dándolle a transformar, pestana escalar, marcamos a casilla escalar proporcionalmente e ímolo escalar aproximadamente nun 5%. Vemos como xa nos fixo un pouquiño máis grande e agora imos tamén utilizar unha nova operación, que é cortar. Para iso seleccionamos todo o que temos aquí, imos a obxecto, cortar, establecer. Que é o que nos fixo esta operación? Si desfago, vedes que tiña un círculo exterior por aquí e ese círculo exterior, a darlle a cortar, me fixo o efecto dun molde como dun cortador de galletas e só me deixou o que tiña dentro. Vedes como agora volvo a facer o que antes desfixen e iso é o que me aparece. O último paso que imos facer é Outra elipse máis na que o recheo que lle vamos a aplicar é completamente blanco. Vamos a difuminar bastante, cousa dun 20% ou incluso máis. Vámoslo facer un pouquiño máis grande e isto nos vai servir un pouco, pois bueno, darlle outro punto de brillo á nosa esfera. Con isto xa temos a esfera feita. Como vamos traballar con ela normalmente como un solo obxecto, seleccionámoslo todo, damoslle ao botón de agrupar e con isto xa temos a nosa esfera completa que despois podemos empregar na aplicación que nos queiramos. Guardamos o ficheiro e xa está.